A Asociación pola Defensa da Ría alega contra o proxecto sectorial de incidencia supramunicipal presentado por ENCE, un documento que recolle varios cambios na fábrica de Lourizán. Máis que unha modificación é unha ampliación da fábrica, non? Unha ampliación pura e dura. Pódese ver que tanto a nivel espacial hai toda unha serie de instalacións novas, moitas delas, a maioría están entre 20 metros de alto e 65 metros de alto. Algo que, segundo Masa, só fará aumentar os efectos negativos que ten a actividade da pasteira nesta localización. Van a aumentar vertidos, van a aumentar captación de auga, van a aumentar emisións á atmósfera, van a aumentar ruídos e van a aumentar cheiro. E o que falamos o impacto visual e paisaxístico, o volumen, etc. Todos van a ser impactos negativos sobre o medio ambiente e sobre a calidade de vida. O colectivo reclama tamén á Xunta que teña en conta o proceso xudicial aberto contra a prórroga da concesión da pasteira, pendente dunha última resolución do Tribunal Supremo e dos recursos ante o Constitucional e a Unión Europea. Nos entendemos que se debería agardar a que se solucione judicialmente o problema da prórroga, e porque de non facelo pódese entrar en contradición con os intereses ben da fábrica, ben dos grupos que teñan interposto eses recursos, non? A PDR reclama tamén ao Goberno autonómico que impida a ENCE seguir captando auga do Lérez se a empresa garante que reutilizarán a auga procedente da Edar de Praceres e da propia fábrica.